Espazo Coop é a entidade de referencia do cooperativismo galego. Representa, defende e fortalece unha base social diversa e en crecemento. En 2024, 279 cooperativas forman parte da Unión, unha rede viva e conectada en todo o territorio. As cooperativas socias están presentes nas 4 provincias e a súa actividade é diversa, con representación en numerosos sectores. A maioría son de traballo asociado, pero tamén temos cooperativas de ensino, xuvenís e de consumo. Máis de 2.400 persoas forman parte das nosas cooperativas socias. 6 de cada 10 son mulleres. Espazo Coop ten voz activa en entidades e institucións de Galicia, do Estado e no ámbito internacional. Está presente en 18 redes e organismos e ao longo de 2024 participamos en máis de 60 accións. Por primeira vez formamos parte do Comité de Xénero da ACI, reforzando a nosa presenza internacional e o noso compromiso coa igualdade. Tivemos presenza con 90 novas en medios cunha audiencia acumulada superior aos 10 millóns de persoas. Visibilizamos o cooperativismo a través de redes e medios. Chegamos a máis de 158.000 persoas cunha comunicación constante. A través de 62 iniciativas en colaboración con 56 entidades, achegamos o cooperativismo a máis de 1.000 persoas beneficiarias. No 2024 collemos impulso. En Galicia naceron 190 novas cooperativas, das que 171 son de traballo asociado. Acompañamos a grupos emprendedores en todas as fases do proceso. En 2024, apoiamos a 32 cooperativas de nova creación. O programa Consolida Plus achegou titolización, formación e acompañamento a 48 cooperativas que queren consolidarse. Creamos espazos para cooperar entre cooperativas. 52 entidades traballaron xuntas en procesos de intercooperación. Ofrecemos apoio técnico e asesoramento en múltiples áreas. En 2024, atendemos as consultas de preto de 200 cooperativas. Impulsamos a formación cooperativa con actividades presenciais e online, adaptadas ás necesidades do sector. Apostamos por programas como Expert Coop ou ES Mentoring para mellorar as capacidades e consolidación das cooperativas. En 2024 mantivemos un modelo financiero plural, axudas públicas, convenios e participación das propias socias. O 2025 será un ano clave. O cooperativismo mundial será protagonista. Espazo Coop está preparada para contribuir e visibilizar. Grazas a todas as entidades, persoas e cooperativas que nos acompañaron durante 2024. Seguimos facendo camiño xuntas. Seguimos impulsando un futuro máis cooperativo.